Imos con primeira noticia do día. Este ano no noso instituto celebrase o Festival de Teatro do Morrazo o Motesmo. Damos paso a Antía Tamos, que entrevistará aos do Club de Teatro do noso instituto. Agora estamos co Club de Teatro do Instituto de Isas Barsas e imos facerlle unhas preguntas. Bueno, poderíades contarnos algo sobre o Festival do Morrazo Motesmo que se vai organizar este ano no noso instituto? Este ano celebrarase do 23 ao 26 de abril neste instituto coa colaboración do resto de profesora. Cada día verán distintos institutos a ver e interpretar as súas obras que levan preparando todo o curso. As obras poden ser de creación propia ou poden collerase un autor. Este ano, ao ser o noso anfitrión, esperamos poder facelo o mellor posible. Bueno, a pesar de saber que vais a facer o mellor posible, credes que vai ser complicado, costoso ou que vais a levar ben? Non queremos que este año sexa complicado porque a ventaxa que temos é que contamos con un escenario moito máis grande que os demais institutos. Con eso é a facilidade que tenemos para poder interpretar todo con seriedade. Eu creo que este ano vai salir moi ben. Ademais de ter un escenario máis grande e o noso traballo, tamén contamos co apoio do instituto e co respaldo dos alumnos do instituto. Gracias. Bueno, quería preguntarvos tamén, porque sei que estades a preparar unha obra de teatro para o festival e para interpretar durante o curso, se me podedes contar algo sobre a obra. Pois a obra deste ano sucede nun campamento e nela xuntamos personaxes que son xa ben coñecidos da literatura clásica, como algúns de Shakespeare, ou algúns que nos hemos inventado nós e que vamos desarrollando a partir da obra. Tamén métese un pouco de seres sobrenaturais e algún personaxe de televisión, de películas. E a última pregunta que vos quería facer é como é a experiencia de verse na pel de outro personaxe ou dunha persona que normalmente é totalmente diferente a vos? Eu penso que é enriquecedora porque, a fin de conta, podes aprender moitísimo do personaxe que interpretas, podes descubrir novas facetas que tes e que non sabías que tiñas. Por exemplo, o ano pasado eu descubrí que podo facer un musical. Iso descubrímoslo todos. Sí. Bueno, isto é todo. Agora damos a noticia da campaña dos 21 días en galego. Este é o primeiro ano que facemos esta campaña no instituto e agora imos contactar con os nosos reporteiros que van a entrevistar a unha serie de persoas que participarán na campaña. O instituto empezou un proxecto de 21 días falando galego. Que te parece esta idea? Paréceme moi ben, xa que gústame falar galego, pero non estou acostumada. Crees que isto vai a servir de moito ou pouco? Creo que vai servir de moito porque se a xente apúntase podemos falar moito máis galego. Vale a razón pola que te apuntar personaxes ou Eu apunteime porque creo que é unha idea boísima, así todo o mundo pode aprender a falar galego e os que non se apuntan, pois, non sei, falar galego con xente e aprender. Pareceme bastante boa idea porque eu non me acostumei a falar galego e con esta idea acostúmome a falar galego. Estamos na clase de terceiro da ESO A e imos facerlle unhas preguntas aos rapaces sobre a campaña 21 días falando galego.
Por que decidistedes anotarvos a esta campaña? Eu decidín apuntarme a esta campaña porque hoxe en día non moita xente fala galego e pareceme unha lingua moi bonita e quería como reivindicala e darse a coñecer para non perdela. Pois a min pareceume unha proposta moi curiosa, xa que non adoito falar galego todos os días e isto pode axudarme a falalo máis a miúdo. Eu decidín apuntarme nesta campaña porque nin na miña casa falo galego e normalmente tampouco falo. Entonces, quero falar máis adiante de falalo na clase a falalo todos os días. Credes que vos vai resultar difícil estar 21 días falando todo o tempo en galego? Pois a min pareceme que non me vai resultar moi difícil porque na miña casa todos falan galego, os meus avós, os meus pais. Estou bastante acostumada a falar galego na casa cos meus avós e iso. Ata aquí por hoxe na clase de terceiro A. Hola, hoxe estamos aquí con Noelia e Estela, dos compañeros de cuarto. Por que decidisteis participar na campaña de 21 días en galego? Pois ben, pareceme moi interesante someternos a uns días un pouco obligados a falar en galego porque estamos desaprovechando un pouco ese idioma que temos e habrá que intentar. A mí, como Noelia, parece unha iniciativa moi interesante e creo que saben que teñamos que falar en galego, xa que un idioma que normalmente a xente da nosa idade non fala bastante. E credes que vai ser unha experiencia complicada ao falar os 21 días en galego? Pois probablemente non o consiga o 100% a falar as 24 horas en galego, pero intentarase a ver se non falo en castelán. A mí pareceme que pode ser un reto de, por así decirlo, cambiar o chip, xa que estamos acostumados a falar en castelán prácticamente todo o tempo, pero creo que o que poida costar merece a pena. E, bueno, por último, que opinades deste tipo de iniciativas? Pois pareceme moi necesarias e interesantes e deberían funcionar máis e facer máis ao longo do curso e máis seguido e que tengo moitas ganas de facer. Eu tamén, como a Noelia, creo que son iniciativas moi interesantes e que, ainda que moita xente pode pensar que non, son moi útiles para que usemos máis o galego, que nos acostumamos a falar nesa lingua que últimamente temos olvidado. Bueno, pois moitas gracias. Bos días, estamos aquí con 4 alumnos que decidiron participar na campaña de 21 días en galego e vamos a facerlles algunhas preguntas. Por que decidisteis participar nesta campaña? Pois por ninguna razón en concreto, simplemente porque me preguntou Marga se quería facer, pareceu moi ben. Eu porque a miña irmá participaba nisto e díxome que sería boa idea participar as dúas porque así será máis sincero a convivencia na casa falando as dúas galego. Pensas que é difícil levar a cabo esta iniciativa? Na miña opinión, creo que é sinxelo para os galegos falantes, pero para a xente máis pequena é moi difícil porque teñen o galego como se fora un idioma estranxeiro, o inglés, e custalle bastante. Pero para nós, que é un idioma que temos moi a man, eu creo que pode ser moi sincero. E por último, que opinas tú desta iniciativa? Estas iniciativas, tanto nas escolas como nos institutos, favorecen o uso da fala coa familia, cos amigos. Creo que iso pode motivar a que non só sea un reto duns 21 días, senón para toda a vida, para toda a familia e para ti. Con isto acabamos.